Moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias por acompañarnos como cada venres na rolda de prensa na que informamos dos asuntos máis importantes que aprobamos na Xunta de Goberno. E, como sempre, vamos a falar de mobilidade, porque hoxe sacamos adiante un novo investimento de máis de 800.000 euros para mellorar 3 estradas máis na nosa provincia. Concretamente, licitamos a rehabilitación de 2 tramos da LUP 6101 no concello de Trabada e da Lugo P 6001 no concello de Taboada. No caso de Trabada, na Mariña, acondicionaremos o inicio da estrada que vai dende Trabadela a Ría por Sante, cun orzamento de preto de 163.000 euros, e é unha vía que vertebra o norte de Trabada e que ten ademais bastante tráfico agrícola e forestal. Estas obras van a ter un prazo de execución de 4 meses dende que se comencen a realizar e inclúen a apertura de cunetas, a pavimentación con aglomerado en quente, a reposición da sinalización horizontal, entre outras melloras que terá a vía. E no caso da Ribeira Sacra, no caso de Taboada, investiremos 346.000 euros para actuar nos 6 primeiros quilómetros da estrada que conecta Taboada con Mundín por Adá, unha arteria local importante para articular o concello e tamén a súa conexión con concellos como poden ser Chantada ou Portomarín. Conta tamén con 4 meses de plazo de execución dende que comecen as obras e inclúen, ademais das obras de drenaxe, a mellora do firme con aglomerado en quente e tamén a sinalización da vía. Tamén a maiores levará a execución dun muro de escollera para estabilizar o trazado dun tramo da vía. E cambiando xa de concellos, pero seguindo tamén coa mobilidade, coas estradas da Ribeira Sacra, tamén hoxe aprobamos a declaración de emerxencia dos traballos que se van a realizar na LUP 1801, que é a estrada que vai dende Chantada a Nogueira polos Peares, na que, como vostedes saben, hai apenas unhas semanas, os técnicos da Deputación valoraron cortar esta vía á altura de Nogueira de Miño, no quilómetro 15, porque apareceu unha fenda de varios centímetros no borde exterior do firme. Así que, tomando todas as precaucións e medidas de seguridade para as persoas, consideraron oportuno actuar de inmediato para evitar precisamente que colapsara o muro e que poidese provocar alguna desgracia. A proposta desta actuación, que se vai a facer con carácter de emerxencia, conta cun orzamento de máis de 330.000 euros e inclúe analizar por que se está movendo a estrada, calcular tamén os elementos para estabilizar esa estructura e reforzala con micropilotos e ancoraxes para que non volva a suceder. En definitiva, isto vai a realizar a empresa Xermolo S.A., que vai a ser a encargada das obras necesarias para xestionar e resolver esta incidencia de xeito definitivo. E tamén, por outra banda, neste caso, no que ten que ver co turismo e noutro concello, neste caso na Terra Chá, aprobamos un convenio de colaboración con Vilalba, co Concello de Vilalba, para a promoción deste concello a través do FIP 2026. En ese sentido, xa saben que a Deputación colabora con diversos festivais que impulsan o territorio na nosa provincia, e neste caso facémolo co Concello de Vilalba, ao que vamos a chegar 50.000 euros que se suman aos 120.000 euros que aporta o Concello para sacar adiante o FIP 2026. É un referente xa na programación musical de Galicia, celébrase cada primavera e conta cunha programación musical indie e pop con grandes nomes e talento emerxente. Este ano, ademais, inclúe a cita musical con un cartel moi atractivo que inclúe nomes como La Moda, Carlos Ares ou Ángel Stanich, entre outros, e ten un impacto calculado, que isto é importante, aproximadamente de en torno a 1 millón de euros no concello de Vilalba, unha cifra a que tamén hai que engadir o retorno indirecto que se traslada ao ámbito social, coa contratación de suministros, servicios, persoal necesario para desenvolvemento, en definitiva, que ademais de ter unha pegada cultural, tamén ten unha pegada económica importante de 1 millón de euros no concello de Vilalba. E xa para finalizar, na Xunta de Goberno de hoxe tamén aprobamos a convocatoria e as bases específicas para a elaboración de 3 listaxes
de emprego, unha de coordinador, outra de técnico de proxectos e outra de persoal de apoio. As tres para prestar servizos tempais no Centro de Innovación Territorial da Deputación de Lugo. Nos próximos días sairán publicados no boletín oficial da provincia e, como saben, responden ao interese de promocionar o territorio a través de un programa de fondos europeos que nos vai a permitir dinamizalo territorialmente, socialmente e tamén a nivel poboacional. E pola miña parte, pois nada máis, quedo á súa disposición. Se hai alguna cuestión? Non? Bueno, pois moitas gracias e boa fin de semana. Graciñas.